Como dicíamos, Toni, hoxe temos convidado de excepción. Non todos os días visítanos un porteiro de primeira división, un xogador de primeira división. Sí, é un xogador que debutou en primeira contra o Barça, que, bueno, pois mira, un dos xogadores destacados desta temporada, desta pasada xa temporada no fútbol galego, xogador que debutou na primeira división despois do seu paso pola canteira do Real Cruz Celta, Celta B, o Club Deportivo Lugo, a súa chegada ao filial do Real Betis para debutar, como decía, esta temporada, se non lembro mal alá, xa por aquí xa pasaron tantos meses, polo mes de setembro, non? Creo que foi xa co primeiro equipo do Real Betis na primeira división fronte ao Fútbol Club Barcelona, o gardameta de Pontecesures, Fran Vieites. Hola, Fran, que tal? Boas noites. Que tal? Moi boas noites. Ademais, mira, ves da man do teu representante, que tamén imos saudar, que está con nos hoxe nesta, pois non unha mesa de debate case, pero unha mesa de debate cun tema particular que é Fran Vieites. O representante non é outro que Francisco Javier Villaverde. Villa. Hola, Villa, que tal? Boas noites. Hola, boas noites. Benvidos os dous ao contraataque da Radio Galega, Que tal estades aquí? Cómodos, ben? Moi ben, moi cómodo. Sí, na televisión e na Radio Pública de Galicia, que imagino, Fran, que ti dende Sevilla escoitarás e conectarás de vez en cando, ¿no? Para estar o día, ¿no? Sobre todo os domingos, non me perdo Claro, un domingo. Os domingos para ver como foron as cousas. Fran, estás aquí pasando as vacacións. Vemos aí que todo o mundo, ainda falábamos onte con Roberto Lago, que os futbolistas van a illa dos futbolistas, que Ibiza, que ali estaban todos. Ti, nada, Pontecesures. Sí, quedo aquí, primeira vez que marcho da casa, é o segundo ano, pero a casa é casa, non? E a miña familia e o meu canciño están en casa esperando por min e teño sempre moitísimas ganas de estar con eles. Ten morriña cando está fora tanto tempo? Sempre. Sí? Sempre, eso nunca cambia. Sí, por lo tanto, morriña sí que existe. Falamos dun proxecto, non, dun xogador consolidado, non? Este ano xa va a ser xogador a todos os efectos do primeiro equipo, despois de estrearse o ano pasado, como dicía Toni, máis con partidos sinalados, non sei o que pasou, se lle fixeches vudú aos teus compañeiros, pero o día do Barcelona, o día do derbi ante o Sevilla, o día do Real Madrid, o día do Bernabéu, Fran Vieites 100 minutos, e sobre todo ese partidazo ante Unión Deportiva As Palmas, que foches o mellor xogador. Creo que non recibiches o MVP oficial porque no Betis sempre os gaña Isco, pero creo que foches o xogador do partido, sen lugar a dúbidas, non? Pois mira, creo que ese día pode ser que o levara Moleiro. Moleiro, sí? Pareceme recordar que sí. Pode ser. Sí, creo que sí, pero bueno, foi unha temporada con moitas circunstancias e que un tercer porteiro consiga xogar pois eso, 3 partidos e medio é algo que non nos acostuma a dar moito, pero o traballo está aí para algo e para prepararnos para competir. Cando adestras con xente tan preparada e con tanta experiencia e con tanta calidade, é máis fácil despois poder chegar a competir contra rivales que chegan a poñer as cousas igual difíciles. Obviamente eu tamén creo que depende moito do adestrador, non? Hai moitos segundos porteiros, non terceiros, que non xogan nin co equipo clasificado. Por exemplo, falábamos antes de Oblak, o Atleti xa non se xogaba nada, Oblak seguía xogando, e o porteiro romanés que ficharon no inverno nin xogou un minuto, non? Creo que é difícil para un porteiro ser segundo, ser terceiro aínda máis, pero creo que se un adestrador confía nun terceiro porteiro é porque algo ve, e creo que Pellegrini algo debe ver en Fran Vieites, non? Sí, agradecelle moitísimo a confianza, porque desde o primeiro día, bueno, el xa viña vendo como traballaba co filial, como adestraba e como competía. Este ano non cambiaron as cousas e non foron a máis. Canto máis alta é a competición, máis traballo tes que dar, máis de ti tes que dar, e foi así, non? No traballo diario foi como conseguín, pois, gañarme esa confianza de Manuel Pellegrini, que, bueno, despois tiven a sorte de poder competir e de facelo ben, que bueno, tamén doulle motivos a él para que poida confiar en min. Eu quedame tamén cun detalle que houve, non? Que foi o día do derbi, creo que foi, que o remate do partido foi Claudio Bravo, que o teu competidor, entre aspas, na portería, a abrazarche, a animarte, a darche os parabéns, a enhoraboa pola actuación, amosando que hai moi boa sintonía e que é un traballo de equipo a portería do Betis. Sí, o sea, cos outros dos porteiros tiñan moi boa relación. Ese día estaba Claudio, que de 3 días antes viña de mancarse no partido de UEFA e non podía xogar, que ia ser el, porque Rui xa se tiña mancado a comezos desa semana, e a verdade é que dicía yo a Claudio, non, que eu chegaba ali vendo como un referente, e coñecendo e traballando con el día a día e todo o que me aportou, pois levome dali un ídolo, con mayúsculas. Sí, moi boa relación con el. Sí, cos dous, con Rui tamén. Bueno, falasme desta imaxe con Claudio,
falo del, pero con Rui igual. A relación desde o primeiro día, creo que estamos todos na mesma sintonía de competir por un posto que solo hai un e ao mesmo tempo de facelo de unha forma sana. Claudio Bravo, falamos dun porteiro que foi campeón de Europa co Barça, ainda que xogaba Ter Stegen a Copa, pero gañou tamén ligas de máximo nivel, e que chegou ali e parecía un tipo humilde, non? Dende fora. Moi humilde. Os dous, é que non podo falar dun sen falar do outro, porque de verdade que os dous son grandísimas persoas, ademais de vos profesionais. E cando decide marchar Claudio Bravo, que anuncia que non vai seguir no Betis, ti pensas, teño que aferrarme agora, así que vai haber máis opcións de quedar? No, eso todos os días. Eso todos os días. Al final son decisións que toman outras persoas, que eu non teño a capacidade de tomar esa decisión, pero teño que darlles argumentos para que confíen en min, e iso no que penso todos os días, en dar a miña mellor versión, que me vai conseguir mellores condicións ou máis oportunidades ou o que sexa. Ti non és o director deportivo do Betis, non sabes que vai pasar na portería do Betis, non? Obviamente, sabes que ti vais a estar, non sabes se con Rui, falan de Álvaro Vallés, se Rui vai marchar tamén hai Ruse, se vai a apostar por unha portería de 2, de 3, iso non pode entrar na tua cabeza, non é a tua pelexa, non? Non me centro niso, centro-me ahora mismo en prepararme para chegar ben a pretemporada e pois darme a miña mellor versión en pretemporada, e cando comece a temporada pois decidirá o míster quen é o que xoga dos que estén, e os que estemos vamos a dar todo o posible por xogar e por dar o mellor ao noso equipo. Villa, obviamente, ti és un dos grandes valedores, non? De Fran Vieites, ti apostaches por Fran cando estaba na canteira do Celta, e acompañaches nos pasos que foi dando, non? Primeiro sair do Celta, que seguro que non foi sinxelo por todo, non? Porque era o club da vida de Fran, ou por lo menos o club dos últimos anos da vida de Fran. Logo paso por Lugo, non? Con eso que pasou, non? Que de xogar a non xogar, de ter esa oportunidade, o mellor non collela, ou non aproveitala, ou por lo menos que alguén viu que non era o momento para seguir con Fran, e decidiches levalo a unha categoría moi inferior, non? Pasaba da segunda división, se non me equivoco, a segunda federación, cando é un filial do Betis. Sí, Pedro, a ver, evidentemente todo o que está a conseguir Fran depende del, porque si por moitas cousas que eu intente facer, se non teño a súa dedicación e todo o que está a traballar e todo o que estuvo disposto a todo sin garantía de nada, e iso nos trae hasta aquí. Evidentemente, cando eu tomo decisións de por que ir a un lado ou ir a outro, por que sair dun lado, sempre tomo as decisións despois dun análisis de meses, nunca tomo unha decisión porque me levanto pola mañán un día e digo, bueno, creo que este pode ser un bo sitio, e deixamos que estés irando unha moeda no aire a ver o que sale. Bueno, trato de ter os ataos os máximos cabos posibles para que nos garanticen ir dando pasos, e bueno, e ele sabe que cando falei o tema do Betis estaba convencido que era o sitio ideal polas circunstancias que viñan en camiño, porque bueno, Claudio tiña xa 39 anos e un ano ou dous despois nos iba a quedar un oco, e dependía dele de ir gañando esa oportunidade, que foi o que realmente fixo, non? Claro, porque ao final, Fran, ti saes do Celta, non vou dicir que era porta atrás, non? Pero non sabes como seguramente che gustaría, non? Que che gustaría pois, sair seguramente despois de xogar no primeiro equipo, despois de ter oportunidades, non chegaron, apostas ir a Lugo, e ao final tamén acabas saindo de Lugo, non? Non sei se son pequenos golpes que un vai recibindo, que tamén fai que un vaya madurando e que vaya sendo tamén construindo a personalidade ao redor do xogador. Son tomas de decisións, igual que che decía que agora mesmo a situación do Betis da portería non está na miña man, tampouco estaba naquel entón a situación do Celta, nin a situación do Lugo. Todos, cando estamos nun clube, queremos dar o mellor e chegar o máis arriba posible, ter o máximo protagonismo e xogar minutos e conseguir títulos ou ascensos. Non se puido dar en Vigo, non se puido dar en Lugo, e, bueno, agora estáse dando en Sevilla, e creo que o importante ahora mismo é disfrutalo e seguir traballando en Sevilla. Cando falábamos contigo despois da tua estrela na primeira división, o partido ante o Barcelona, falabas ti abertamente do que te axudaba, do que te axudou a axuda psicolóxica, non? Que recibiches por parte da tua psicóloga, do psicólogo, non me lembro ben, e falaches con total naturalidade, e incluso, pois, dicindo que foi importante abertamente na tua carreira persoal. Sí que é, e considero-me fiel defensor da psicoloxía e da saúde mental e do importante que é realmente. Cando falo de psicoloxía deportiva sempre intento facer un símil, non? Cando estamos en primeira división todos saben
o que é unha pelota, todos saben dar pases, todos saben como xogar a este deporte, pero ter as ideas claras e a cabeza limpa é o que é ter ese estado de ánimo para poder dar a tua mellor versión. Creo que é o que pode marcar a diferencia. Ademais, bueno, claro, preparación física e todo máis, que, bueno, contamos con que nesas alturas todos están preparados, pero para min ese detalle da saúde mental que é moi importante, para min é un dos moitos factores que marcan a diferenza. Porque para ti foi duro deixar o Celta, foi duro deixar o Lugo? Sí, sempre é duro. Bueno, pasei 5 anos en Vigo, 3 no Xuvenil e 2 no Celta B. Coincide xusto co Covid, é unha forma un pouco estrana de terminar ali. Despois, cando vamos para Lugo, saímos dali, é igual, é unha forma... Nunca nadie sae a gusto dun clube desa forma, como decilo, cando ten ainda, pois, no caso do Lugo, anos de contrato, ou no caso de Vigo co Covid, foron circunstancias que se deron así, pero ainda así, bueno, creo que gardo un grande recordo das dúas etapas, gardo un grande recordo de compañeiros e de xente dali das cidades que iso non o quita ninguén. Non é o momento e non queremos cabrear a xente do Betis, pero gustaríache voltar a Galicia, ao fútbol galego? Bueno, o tempo dirá, non? Ahora mesmo disfruto moito de... Dicías que tiñas morriña, eh? No, pero un galego sempre ten morriña. Un galego eso nunca se lle pode quitar un do corpo. Pero creo que é momento de disfrutar o que estamos vivindo, non? É un pouco traballar a presencialidade, tirar do aquí e da agora, non? E disfrutalo, porque é bonito que estamos a vivir. É unha cidade moi bonita, é unha cultura diferente que tamén hai que disfrutar, e sobre todo que é un grande clube, que as condicións que nos ofrecen que son maravillosas. É un gran club, eu creo que dos máis grandes de España, seguramente o Betis, unha afección maravillosa, unha cidade maravillosa, pero tamén son moi exigentes, non? Incluso cando as cousas van mal dadas sempre ten a fama de que tampouco é agradable ser xogador do Betis en Sevilla, ou do Sevilla incluso, non? Dos dous equipos que hai non sei se cando saes á rúa estás con tranquilidade e con normalidade ou notas tamén certa presión. As aficións suelen ser así, non? Suelen exixir, dentro do que animan, porque as aficións animan, e a do Betis é das que máis animan, das que puiden ver, pero sempre exixen, non? Son os que queren ver que o seu equipo gaña, e nós somos que queremos facer que eles leven as maiores alegrías posibles. Pero notas que hai máis presión, por exemplo, que en Vigo, cando estiveches no Celta, ainda que non chegaches a estar no primeiro equipo de por sí, notas que é algo diferente, que hai máis exigencia, mellor? Claro, non che podería responder ben a isto porque non tiven esa presión ou esa sensación de responsabilidade cando estiven en Vigo. Sí que en Sevilla a masa social é moito máis grande, e ao final cando tes máis xente berrando atrás túa, pois marca unha diferencia. Eu vendo o que foi a Conference League ao final, que é onde estabades vos, vendo que gañou Olympiacos, sempre digo, podía estar aí o Betis, Oxalá, bueno, que ben estemos aí, pero bueno, eso é un largo camiño, son 3 competicións, queremos dalo todo en cada unha, sin deixar a un lado ninguna das 3, e sempre competindo pois polo máximo. Se o máximo, pois oxalá sexa conseguir o título. A lesión de Isco fixou un poquinho de dano, non? Ao fútbol español. O fútbol español en xeral, non? É tan bo? É boísimo, sí. É moi bo. No día a día, en cada entrenamiento é eso, esa diferenza, esa maxia que ten el, que solo ten el. A verdade é que Betis tiña un equipazo, Isco, Fekir, Borja, que non lle seron as cousas ao final, pero sí que había xogadores de moita calidad. William Carballo, Borja Iglesias un día falounos de que para él William Carballo era do mellor do mundo, do mellor que xogara o fútbol, que nunca vira un medio centro igual. No, é increíble, igual que destos 4 ou 5 nomes hai 20 máis. Son todos dun nivel incrível, aí temos campións do mundo no plantel, temos xente que gañou títulos europeos, temos xente que xogou mundiales, xogou Eurocopa, xogou Copas Américas. O nivel desa xente, pois, é para aplaudir e para disfrutar entrenando cada día, porque che van a exigir ao máximo e porque velos xogar é un disfrute. Falábamos antes da portería do Betis, de Pellegrini, que algo ten que ver en Fran, da confianza. Que tal a relación con Pellegrini? Outro adestrador que podemos dicir que é top, que miras o seu currículum e ollo. Sí, pois o currículum fala ben del, pero quedase curto, non? É un señor, é unha persoa moi educada, coas ideas moi claras, que ten unha trayectoria atrás que fala por si sola, pero eso non quita que sexa das persoas máis ambiciosas que coñezo, que casualidade co seu bagaxe sigue querendo máis e non se conforma,
iso fala moito del e fala moi ben. Villa, renovaches contrato no Betis por para as dúas próximas temporadas, ¿no? Creo que tamén é un dato de confianza do club. Sí, a verdade é que desde que chegamos ali, Pedro, bueno, o club se volcou con el polas capacidades que xa prevían, ¿no? E se volcaron en todo para que el fose mellorando e, bueno, no momento que el foi aparecendo e foi demostrando que tiña dentro, pois non dudaron en ningún momento. En canto disputou esos 3-4 partidos xa nos puxemos en marcha para facer esa renovación e, bueno, como el decía antes, ir poñendo encima da mesa a súa mellor versión para que estos 2 anos sean un principio de estar moito tempo ali, porque creo que, bueno, é un club impresionante a todos os niveis e o gallastemos ali moitos anos. E habería premura tamén por parte do Betis, non? Porque sabía que había un porteiro do mercado tamén, non? Estar aí Fran, despois de estrenarse na primeira división. Sí, pero bueno, neste senso o club aposteu por el e a nosa idea era non tiñamos na cabeza outra cousa que non fose o Betis, porque, bueno, no que nos encontramos e a aposta que fixeron por el, non tiñamos dúbida ninguna que no momento que o Betis nos chamase iba a ser fácil chegar a un acordo, porque tamén lle debíamos unha baza da confianza que demostraron en nós e devolverles toda esa confianza. O sea, non había prisa nin había medo, porque sabían que íbamos a chegar a un acordo. O que non me gustou do Betis esta temporada, Fran, foi o que lle fixeches ao Pontevedra, non me gustou nada. Era un ou outro, e a min preguntáchedesme que foi despois do partido da selección galega por ese partido, e, bueno, ao final cumpriron os meus desexos. Fuches a pasaron? Sí, estiveches, pero obviamente xa non estabas en dinámica de filial, porque poderías xogar, ¿no? Por regulamentación en Liga sí que poderías xogar. Sí, sendo sub-25, os porteros somos sub-25 en Liga, podría ter xogado. Bueno, ao final as decisións que se toman desde o clube levou a Guillermo a xogar, viña terminando a tempada a un nivel altísimo, a confianza plena nel, e non defraudou, creo que das pezas importantes do ascenso. E tamén iría ligado, no, a que ti xa eras porteiro case co primeiro equipo, que ias a comentar co primeiro equipo, e seguramente, pois, polo tema de descansos, vacacións e iso, xa consideraban a Fran que non debería baixar, non? Sí, bueno, eu preguntei si... Ti querías xogar? Un sempre quere xogar neses escenarios, un playoff é precioso, e máis volver a Galicia, xogar en Pasarón é bonito. Fixenlles ver aos rapaces do Betis Deportivo o bonito que era o que era ese estadio, e xogar en ese ambiente tan tenso, tan bonito, esa adrenalina que che sube cando saes ao campo e está cheo e ruxindo e sabes o que hai en xogo. Fixenlles ver o importante que era, que eles xa o sabían de sobra, e, bueno, desde o clube decidiuse que non baixar, ainda así, bueno, o máximo apoio a eles, estando ali en Pasarón con eles, e dándolles todo o meu apoio. Non tiñas ningún amigo do Pontevedra? Bueno, por coetánea xeración, creo que non. Con Ángel Bastos compartías cousas. Sí. Non? Que comparte representante. Sí, ¿no? Pero uns cantos, ¿sí? Con Edu Sousa tamén coincidín xogando contra él, con Borja Domínguez coincidín con él no Lugo xogando ali a... coincides con Borja, claro. Sí. E bueno, algún máis había, pero bueno, sabían que a miña idea era moi clara, que quería que gañara o Betis. Un varapao para eles, non? Para eles un ambientazo que había en Pasarón, ademais, non? Sí, o ambiente foi espectacular, a verdade. Ver así o fútbol galego que se apoia tanto, que as afeccións están tan en riba, é bonito de ver. Viñas antes de estar coa selección galega, menuda experiencia, menuda festa que se vive en Balaídos, non acompañou o resultado. Que significou para ti? Primeiro estar na convocatoria, logo ter minutos, e logo incluso xogar en Balaídos, porque eu creo que ti co filial chegaches a xogar algún partido en Balaídos? Non, que xogaban sempre en Barreiro, non? Sí, para min significa pois moitísimo. Estou moi agradecido ao corpo técnico, a Diego máis a Manu Sotelo por contar comigo, e despois salí unha vez no hotel, véndonos todos os que estábamos ali, e todo. O ambiente era espectacular, éramos 23 que íamos no mesmo sentido, que queríamos defender a selección galega, que tiñamos un ambiente moi bonito, a verdade. E, bueno, despois o resultado pois non puido ser o que queríamos, pero creo que poder facer un partido así, ensalzar o fútbol galego, creo que é algo que oxalá se fixera máis a miúdo. O sea, que se hai convocatoria en decembro do verán, que conten contigo, non? Si todo está ben, sí. Xogar en Balaídos,
Como foi? Sí, a miña primeira vez xogando en Balaídos e foi bonito por defender por facelo defendendo a camiseta da selección galega, por facelo diante da miña familia e dos meus amigos tamén que estaban ali. E, bueno, foi a primeira vez ali, non recibín gol, creo que eso. Cada un mira ao seu tamén, non? Sí, a ver, neses partidos creo que non é o máis importante, creo que eran importantes outras cousas, pero para min foi bonito poder xogar en Balaídos. Estou agradecido de volta a Diego máis a Manu Sotelo por contar comigo, por poder darme a oportunidade. E non había mal equipo, pena de Iago, non? Pero Iago, Lucas, chega a estar Iago, como dicíamos, Eber, Iker Losada, hai calidade, no fútbol galego. O fútbol galego ten moitísima guerra que dar ainda. Ainda ten guerra que dar. Toni, estamos con un xogador de primeira Que, por división. certo, tiña razón en que foi Moleiro o MVP do partido. Ti estabas aí coa central aquí de datos, mirando, non? é certo que foi. Que Isco levou moitísimos MVPs. Sí, no Betis era sempre Isco. No Betis era sempre Esa Isco. temporada, Hai sí. moito fan de Isco, como é por votación, se dicía, isto da igual que son. Home, tamén é que é o futbolista máis atractivo, non? Máis alado que ao mellor os adestradores valoran outras cousas a maiores, pro espectador, claro, xo decía Fran, é que é un xogador cunha calidade que cando está ben, pois chama moita atención, non? As cousas que fai son espectaculares. Cando tens que reincorporarte, Betis? O 8 de xullo volvemos ali 2 días de recoñecemento de probas médicas e despois xa facemos o primeiro stage. E canto tes de pretemporada por aí? Tes Austria, Estados Unidos? Sí. Pretemporada movida, non? Sí, ao final o Bran en Sevilla é duro e, bueno, conseguir sair dali creo que é algo que leva facendo o clube varias tempadas e toca viaxar e disfrutar da pretempada fora de Sevilla, pero co objetivo claro de poñernos en forma e estar preparados para cando volva a competición. Estaba pensando eu, cando son as festas de Porto en Pontecesores, cando son as festas de Porto? 21, 22, 23 ou 22, 23, 24 de agosto, sí. Por tanto, non vas poder. Xa hai liga. A non ser que sea a segunda xornada, que toque Balaídos, se puedas quedarte por aquí, porque xa comentamos Hai que chamar aí a federación, o sorteo, hai que a manipular. famosa camisola que comentamos que se subastou por un pastón. Agora esa camisola este ano con 4 partidos en primeira vais a multiplicar por 5. Home, sí, seguro. Bueno, veremos a ver si... Pedironche esa camisola da Comisión de Festas? No, pero sempre quero ter un detalle con eles sempre. A ti xa vas a donarse, todos os anos, non? Home, todo o que poida ser apoiar ao pueblo, pois vaise facer, non? E bueno, decíades que non coincide, bueno, xa levo máis de 10 anos sin poder disfrutar, ir, sí. Claro, e desde que entrei no Celta as pretemporadas empezaban cediño e non podo ir un aniño máis, non deixa de dar pena, pero creo que non me arrepinto de nada porque creo que calquera persona escollería estar no meu lugar. Xa sabes que eu teño bastante contacto con Pontecesures e sempre todo o mundo fala maravillas de Fran Vieites, da súa normalidade, como dicindo, o porteiro Betis é moi normal, é un máis de aquí, non? Sempre digo que eu son o ano pasado e este ano non cambiou nada, sigo sendo fillo de Cris alemana. Sí, correcto, dos alemáns. Sí, gustalle moito que diga eso. Sí, a mí chamaba a atención, claro, que no, o alemán xoga no Betis, cando me dixeron a primeira vez, que o alemán que xoga no Betis, non tiña nin idea, pero claro, o alemán é Fran Vieites. Sí, no, xa perdimos un pouco, a seguinte xeración xa perdimos un pouco ese alcume, pero sí que somos da familia dos alemáns. E gustache, polo tanto, tamén pasar tempo con Pontecesures, non? Sí, encántame. Al final nacín aí, son moitísimos anos aí, que a miña xente, co meu pobo, cos meus lugares do pobo, é algo que sí que é o que máis de morriñada. Porque durante a temporada o de vir aí moi difícil, non? Fin de semana normal non ves habitualmente, ves no Nadal seguramente, non? Para os de selección, o mellor. Claro, Creo que en algún deses incluso estoy vendo o Celta. Vía eu por aí antes buscando, non? Celta, a canteira do Celta, que eses son momentos, non? Para poder vir a Galicia. Claro. Sí, creo que foi no último parón de seleccións que aproveitei para vir a casa e, bueno, a miña nai gostalle moito tamén ver fútbol e dixenlle de ir a ver o Celta B porque tiña ali grandes amigos tanto xogando como no corpo técnico e sempre que podo, pois hai que ver a todo o mundo, non? E ese día decidimos ir ali a velos e volver a reencontrarme con eles. O día da selección galega, non me lembro con quen, pero falábamos con canterano Celta que dicía, oxalá nos tocara a nos este momento que ten o Celta agora. Porque agora mirase moito máis para baixo, con Claudio hai moita máis naturalidade, se vella que para mirar a baixo, e houve moitos anos que non se mirou, e que materia prima seguramente tamén había, non? Na túa xeración. Sí, no, a calidade de canteira do Celta creo que é moi difícil encontrar unha xeración que non teña nivel, o complicado ao final, pois
dar o paso ao primeiro equipo cando estás nunha canteira non depende só das condicións, tamén depende da situación do clube, da situación do entrenador, da situación da plantilla. O mellor non tes lugar para entrar, ou o mellor o adestrador non é o que aposte por ti, pode apostar por outras pezas. Ao final son circunstancias que se poden dar. Bueno, mirando atrás ahora, creo que con Claudio confío moito en que as cousas vayan ir ben, porque sei que traballa moi ben, todo o mundo fala moi ben del e teño motivos para seguir facendo. Estaba pensando agora, xogaches ante o Barcelona, ante o Madrid, ante o Sevilla, o partido especial que che falta, está claro que alé, non? Faltache xogar o partido contra o Celta. Bueno, xa se pode dar este ano, o seguinte, e o seguinte, e o seguinte. O que queres agora é xogar calqueira partido de primeira división, non? Sí, primeira división é primeira división, da igual contra quen, que a exixencia é máxima e o disfrute tamén é máximo. Poder disfrutar desas condicións, desos entornos, desos compañeiros, e é algo precioso, que estou a disfrutar moitísimo. E o reto tamén do día a día, non? De superarse uno día a día. Sí, creo que a forma para poder competir é competindo ao máximo en cada adestramento. Cada acción é a máis importante, porque cando te exixes ao máximo estás capacitado para dar ese máximo. Entón, cando chega a situación de que te exixes ese máximo, sabes que eres capaz. Villa, a ver, que aproveitando que estás aquí, a xente pregunta cousas polo mensaxes, xa sabes, non? Hai moitos temas candentes. Ti falado que me poidas contar. Tes varios xogadores aí que están no Candeleiro, no Celta 2, Kevin e Pablo Durán, que nos podes contar? Bueno, pouca cousa, Pedro, porque a verdade creo que xa se está falando demais e non me gusta falar porque, bueno, creo que habrá tempo, se en algún momento hai algún movimento. Me gusta falar e chegar ás negociacións cos clubes dende a calma, porque se buscará o mellor para todos. Bueno, creo que se están contando moitas cosas que non teñen nin sentido, nin teñen razón, porque non son certas. E entón, bueno, no caso de Kevin, pois leva moitos anos aquí, foi capitán. Bueno, se en algún momento temos que abandonar o club, pois seremos os primeiros en comunicalo. Bueno, ten un ano de contrato, se o dixo o seu director deportivo outro día. E no caso de Pablo, pois o mismo, ten contrato no clube, se tomamos algunha decisión será unha decisión donde salen beneficiadas todas as partes. Entón, bueno, máximo respeto, porque os dous forman parte dun plantel e dun clube e non me gusta andar moito a especular. Xa falamos máis veces, non? Ti segues defendendo a figura do representante que acompaña e que guía un pouco as carreiras e que lle tenta dar un pouco máis de normalidade dentro desa, non vou dicir que esa xungla, non? Pero un pouquiño de esa pelesa de galos que ás veces nestes momentos o mundo da representación e dos xogadores novos. Sí, o que trato de darlle normalidade, non, para que eles manteñan os pés no chan, non? No caso de Fran, estou vendo que mellorou máis tamén fora do campo que dentro do campo. Pois antes non falaba así e entón me alegra que mellore en todas as situacións, non? Xa che digo, creo que aparte de futbolistas que sexan personas normais, que a xente fale ben deles, e se só falan ben de nós dentro do campo e fora do campo non, como negocio posiblemente este ben, pero a mí non me realizaría como persoa. Entonces, se de algo estou orgulloso é de cada un deles, de que estou rodeado de persoas que se están deixando a vida, e o que trato de axudarles a tomar decisións e non fallar nesas decisións. Despois nunca vai a depender de min, non vai a depender deles, simplemente o que lle digo é este é o lugar, este é o sitio, debemos ir aquí, lles explico por qué, e a partir de aí, pues queda nas súas mans e nos seus pés e na súa cabeza. É difícil, non, Fran? Porque agora ti vas a un partido de cadetes e hai 20 cazatalentos, 20 representantes, futuros representantes, ofrecendo aos nenos cousas, elevando, pois non sei, de todo, non? Ofertas ficticias incluso, non? E cousas, non sei como viches ti no teu día, sodes conscientes, non? De todo o que vos rodea cando sodes tan novos e con tanto futuro por diante. Mira, vou me permitir o luxo de falar en nome de moitos, dos poucos que leva Villa. Somos uns afortunados de poder traballar con el, máis alá do que consigamos, que é o que se ve dos resultados, o equipo no que chegues a xogar, ou os partidos que chegues a xogar. O que mira Villa pola persoa e a normalidade ca que fala, cas situacións diarias que se dan, a forma de traballar con nós diariamente, de educarnos dentro e fora do campo. Creo que
non sei se hai moita máis xente que o faga, pero fai el faino e nós estamos moi agradecidos a él. Pois imos pechar así esta entrevista. Estamos encantados de que viñera esos dous máis Fran, porque o xogador de primeira ao final e o xogador de primeira. Evidentemente. Ti xogaches de primeira grega, se non me equivoco, non? Sí, exacto, sí. Chegaches a xogar da primeira grega, pero non chegaches ao nivel de Fran, que para nós é un placer, obviamente irónico. Fran, un placer que estiveras con nos xogando contraataque. Nós sempre seguimos a pista de todos os galegos, e sempre, cando está o Betis, vemos que está Fran na convocatoria, se non está, Borja, se non está, a ver que pasa con Borja, que está así un pouco, non vou dicir que cabreado co mundo, falamos con el outro día, está así, pídenos tempo, imos darlle o tempo que necesita, que tamén sempre nos tratou moi ben, a verdade que cada un ten os seus procesos, non? E os procesos dos futbolistas tamén son de procesos persoais, non? E hai que respetalos. Pois Fran, un placer, que saibas que está a túa casa tamén, a casa de todos os galegos, de acordo? Moitas grazas. Unha aperta, Villa. Gracias a vos, Pedro. Listo. Perfecto.